Ten a palabra a concelleira Vanessa Jorge. Bueno, pois traese neste punto da orden do día para aprobación por parte deste pleno a aprobación da contratación para executar o proxecto de dotación de servicios, de un novo servicio, dun novo edificio para novos servicios no campo de fútbol da Senra, do pabillón polideportivo, ou da Bouza, perdón, do pabillón polideportivo que está no seu entorno, e para humanizar toda a zona da plaza que está entre o campo e o Colexio CPI. O orzamento total de execución ten un orzamento base de licitación de 897.953,49 euros, ao que lle hai que sumar un IVA de 188.570,23, o que fan un montante total de execución do proxecto de 1.086.523,72 euros. Recordamos que a execución deste proxecto incluye unha importante actuación tanto no campo de fútbol a Bouza como no pabillón polideportivo de Barrantes. Prevese nesa zona a construción de unha edificación de 2 plantas para resolver, por un lado, o acceso ao campo de fútbol, a zona da gradería, e dotalo tamén de novos vestuarios e dotalo de novos servicios, oficinas, cafetería e demais. Ao mesmo tempo, o proxecto pretende tamén reconverter esa zona ou esa plaza pública que hai entre o campo de fútbol e o colexio, facendo unha plaza máis humanizada, un parque urbano e ao mesmo tempo como un espacio vertebrador que comunique tanto o centro escolar como o centro deportivo, e ademais este proxecto dá solución á accesibilidade peonil, principalmente entre o CPI e o edificio de servicios de conciliación, onde están tanto o Plan Madruga como a Escola de Ocio, como o ximnasio que se utiliza en horario escolar, de forma que se fai como unha rampa de acceso a ese edificio. Según se recollía nos plegos, e se recolle nos plegos, establecese un calendario de execución por anualidades, para a anualidade 2025 e para a anualidade 2026. Establecese un plazo de execución de 12 meses repartidos entre a anualidade de 25, 2 meses na anualidade de 25 e 10 meses na anualidade de 26. Consta, ademais, nos pregos das cláusulas administrativas prescripcións nos pliegos, que hai financiación suficiente para facer cargo a este 1.086.523,72 euros. Este crédito ven cofinanciado nunha parte pola Deputación de Pontevedra, 700.000 euros, que supoñen un total do 64,43% do orzamento total, e os 386.523,70 veñen derivados de un convenio que este equipo de goberno negociou coa Axencia de Turismo de Galicia para a execución deste proxecto, e que, por tanto, que financian este proxecto nun 100% entre os dous, entre Xente Diputación e Xunta. Recordamos que todo este expediente de contratación deste proxecto debe de realizarse con arreglo disposto na Lei de Contratos do Sector Público, en especial con arreglo a disposición adicional segunda, na que se indica que as competencias para a contratación deste tipo de proxectos, que neste caso supoñen máis dun 10% dos recursos ordinarios do orzamento, é competencia plenaria, é dicir, tense que iniciar o proceso e seguir o proceso de contratación por acordo plenario, non é competencia neste caso, por exemplo, de alcalde. Xa no pasado pleno do 31 de xullo deste ano se aprobou por unanimidade neste pleno a aprobación do inicio do expediente de contratación e dos pregos de cláusulas administrativas e técnicas deste proxecto. Reuniuse xa a mesa de... publicouse na plataforma de contratos do Estado, reuniuse a mesa de contratación con data 2 de setembro de 2025 para a apertura dos sobres A, das ofertas presentadas, no que neste sobre se valora, se comproba a documentación administrativa que teñen que cumprir as empresas, e ademais se valora outro tipo de documentación que poden aportar, que sí que está suxeito a xuicios de valor. Por exemplo, valorase a memoria de traballo, na que se reflexa tanto o programa como a estrutura organizativa durante a obra, tamén se valora o programa de seguridade e saúde, o control de calidade, e figura ademais no expediente un informe técnico asinado neste caso
polos dous técnicos do Departamento de Urbanismo e que formaron parte da mesa de contratación, no que no seu informe avalan con un detalle de evaluación das ofertas presentadas. Hubo 2 empresas que presentaron oferta e achégase ademais un resumo xustificado da puntuación para cada unha das propostas. Con data desde setembro, constitúese a segunda mesa de contratación de apertura dos sobres B das 2 ofertas presentadas. Neste caso, procedes a valorar melloras ofertadas no proxecto, como son, por exemplo, un aumento no plazo de garantía, a xustificación da estabilidade do emprego na empresa construtora que realiza a oferta, a posible reducción do prazo de execución do proxecto, entre outros extremos. Figura tamén no expediente o informe motivado técnico detallado, asinado novamente polos 2 técnicos do Departamento de Urbanismo que forman parte da mesa de contratación, no que se incluye un resumen final de puntuacións das 2 ofertas presentadas, así como unha proposta de adxudicación á empresa que máis puntuación obtivo, que neste caso é Construcciones, Obras e Vías S.A. COPS. Polo tanto, propónse ao Pleno primeiro, prestar aprobación á proposta de adxudicación formulada pola mesa de contratación das obras para a construción do edificio de novos servicios do campo de fútbol, pabellón polideportivo e humanización do espazo público anexo, que acadou unha puntuación de 97,50 puntos, debendo cumplir, ademais, todas as condicións que reflexou na súa oferta. No segundo punto, requerir a Construcciones, Obras e Vías licitador que presentou a mellor oferta para que dentro do plazo de 10 días hábiles a contar dende o día seguinte aquel en que se recibise o requerimento, que presente toda a documentación xustificativa. Si non se achegou con anterioridade, tanto o licitador como daquelas outras empresas cuyas capacidades se recorra sin perxuízo establecido no segundo párrafo do apartado 3 do citado artigo e de dispor efectivamente dos medios que se comprometeu a dedicar ou a escribir para a execución do contrato conforme o artigo 76.2. Concretamente, deberá presentar a documentación, se non a presentou xa, a que apareza recollida na cláusula 17 dos plegos de condicións administrativas apartados A e B. En terceiro lugar, requerir a Construcciones, Obras e Viais para que constitúe a garantía definitiva que sexa procedente e que se corresponde co importe do 5% do prezo final ofertado, IVA excluído, e esta garantía deberá presentarse en algunha das formas recollidas na cláusula 18 dos pregos das condicións administrativas que regulan esta contratación. Gracias, Vanessa. ¿Alguna aclaración o observación por parte del Partido Socialista, Javier? No, moi brevemente, sí, desde o Grupo Socialista non nos imos a opoñer, obviamente, entendemos que se trata dunha obra que están esperando asociacións e entidades, simplemente decir e aclarar que este grupo non participou na mesa de contratación, pero xa foi un tema que debatemos en outros plenos, o dito non nos imos a opoñer. Gracias. ¿Alguna aclaración o observación por parte de Xuntos, Ramiro? Nada, un pouco o mesmo, este tema se tratou no pleno no que aprobouse por unanimidade esta obra. Consideramos tamén que pode beneficiar a todas as partes, contando con que é unha obra consensuada e traballada desde fai moito tempo, pois tamén vamos a apoiar, así como apoiamos a obra en sí. Gracias, Ramiro. ¿Alguna aclaración o observación por parte do BNG, Vanessa? Nada, simplemente decir que o Bloque vai apoiar esta obra porque todo o que sea bo pos veciños vamos a estar sempre a favor. Moitas gracias. Bueno, pois pasamos a votar o punto extraordinario da orde do día, que é a proposta de adxudicación do contrato de obras do edificio de novos servicios do campo de fútbol, pabillón polideportivo e humanización do espacio público anexo. Votos a favor? Queda aprobada la propuesta por unanimidad. Pues nada, como era o único punto da orde do día en sesión extraordinaria, pues nada, damos por rematada este pleno extraordinario. Moitas gracias e boa tarde.